Boas a todos. Hoxe vimos falar dun rogo que levamos a pleno. Un rogo é como un pedido formal que fai un concelleiro no pleno. É como dicir, oigan, aquí temos un problema ou unha idea que cremos que deberían considerar. Este rogo falaba da apertura ao tráfico en diversos puntos de Ponteareas despois de que fosen penalizados polo goberno anterior. Aquí explicámoslo. En 2017 aprobouse por unanimidade a Estratexia DUSE por unha Ponteareas máis saudable en 2030. Esta estrategia promove unha economía baixa en carbono e a protección do medio ambiente. É dicir, que a humanización dos povos potencia unha vida máis sá, con menos CO2, menos ruido e máis felicidade. Con todo, o PP tomou unha decisión sen consenso, abrir o tráfico na Plaza Bugallal. Pero isto, que significa? Pois máis tráfico, que van sendo riscos para a seguridade, deterioración da contorna urbana, contaminación e dificultade para o desenvolvemento das relacións sociais no espazo público. Pero isto non remata aquí, xa que unha vila sen humanizar non é inclusiva, pois dificulta a vida das persoas con certas diversidades, como mobilidade reducida, ceguera, TEA, favorecendo a súa discriminación, polo que impide que todas as persoas poidan ser partícipes desta sociedade e levar unha vida autónoma. Por outra banda, menos tráfico é igual a unha mellora da calidade do aire, da seguridade, da vida social e máis ambiente para o comercio local. No pleno, atopámonos co apoio do BNG e do PSOE e coa desaprobación do PP, da CIP e de Independientes por Ponteareas. En resumo, Ponteareas en común aposta por unha penalización participativa, saudable e segura. Únete á loita que prima a vida no centro.